Este é un anuncio de como acabar ca barata. A barata. Pero no anuncio o que decía é que nacen, crecen, multiplican e morren. Ese é o teu proxecto de vida? Paulo falou varias veces sobre o seu propósito, sobre o cumprimento do ministerio que Deus lle había dado. Cal é o ministerio, o seu ministerio? Ou servicio? Você está servindo en alguma coisa? Você entende o que é a salvación? Según Paulo na carta aos tesalonicenses, a primeira, capítulo 1, verso 9, vos convertestes a Deus para servir o Deus vivo e verdadeiro. Sabías isto? Que nos convertemos para servir a Deus. A salvación, ademais, nos coloca como membro do corpo de Cristo, da Igrexa. E que significa ser un membro do corpo? Para que un membro nun corpo? Para servir ao corpo. Os membros están para servir ao corpo, para servir á Igrexa. E meu propósito persoal debe encaixar no propósito xeral da Iglesia e a súa misión. O corpo non pode ter membros que van por conta propia. Se di así en Portugal? Se eres membro do corpo non se pode ir por conta propia. Pasamos á seguinte. Un home e unha muller de Deus é un home ou unha muller con un carácter espiritual que manifesta o fruto do Espírito. Aquí menciona catro deles, por lo menos. A fe. A palabra fe ten varios significados no Novo Testamento. Non teño agora o tempo para explicar cada un, pero no contexto deste pasaxe entendo que refírese á confianza do crente que en medio das dificultades obedece na fe. Hai dificultades, mais pola fe obedece o mandato, a comisión de Deus. Lembra a carta aos hebreos, que tamén enfrentaran oposición, e menciona 3 destas 4 cousas, destas 4 cualidades, en Hebreos 13:7. Podemos poñer o texto. Lembraivos dos vosos pastores que vos falaran a palabra de Deus, a fe, dos quais como se di eso? Imitai, falta unha. Obrigado. Atentando para a súa maneira de vivir. 3 coisas que aprender dos homes de Deus do pasado. O servizo cristián cumprido e o seu ministerio é un acto de fe. Porque cumpres o ministerio, o servicio para Deus, en obediencia, aínda quando neún resultado é visto. Ás veces hai resultado, mas outras non. Por eso é un servicio en obediencia e en fe. A seguinte. Un home e unha muller de Deus mostra longanimidade. Esta palabra significa resistencia perante a adversidade. Hai adversidade, hai dificultade, hai oposición e a resistencia, pero eu resisto e sigo adiante. E hai que o pobo de Deus é aí que o pobo de Deus é visto cando sao testados e como reaxen a proba. Da mesma forma que os árbores, cando ven o vento, verdad? Depende da forza das raíces que ten, se se quebra ou se permanece. A idea desta palabra aquí é máis, ou polo menos en español, se entende máis como paciencia. Longanimidade é máis a idea que temos de paciencia, polo menos en español. E esa paciencia non significa indiferencia ou pasividade. A veces pensamos, aguantamos e deixamos pasar. Non, porque en Hebreos 12 di que temos que correr con paciencia. Entón, paciencia non é estar parado. Significa actividade, significa o aguante. É unha maratona, dice así, maratona, a carreira maratona. É moi interesante a maratona. Nós facemos uns xogos así olímpicos para os meninos e para os rapaces de 4 a 17 anos, ou 14, sí, por aí. A primeira proba é maratona. E claro, os inexpertos
Sale o grupo e salen correndo, e os inexpertos primeiros van correndo e van en cabeza todos orgullosos. E esos non chegan primeiro nunca, verdad? Porque é unha carreira de resistencia. E así a carreira cristiá tamén. E que de ser da terceira sobre o amor. O amor debe ser a motivación. Pablo mostrou amor ao mundo, arriscando a súa propia vida por amor ao mundo, pelos incrédulos, e facéndose, di el en 1 Corintios 9, facéndose tudo para todos a fin de salvar a algúns, arriscando a súa vida. Paulo sí que amou o mundo. Mas tamén Paulo amou aos crentes, a Igrexa do Señor, aos irmãos, sendo, di 1 Tesalonicenses 2, para eles como pai e como mai. Como pai e como mai para os crentes. Que desafío para os que xa somos un pouco máis maiores, verdad? Que podamos ser auténticos pais e máis para os máis novos na Igrexa. Sen amor, o ministerio, o servicio que fagas na Igrexa ou para o Señor é un fardo e un esforzo inútil. 1 Corintios 13. En cuarto lugar, un home e unha muller de Deus ten paciencia. E aquí a palabra paciencia, que aparece aí, máis que paciencia en sí, ten ou polo menos como entendemos nós en España, desto de aguantar paciencia, ten a idea máis ben de perseverancia, de perseverar, de mantenerse no que se está a facer. E sobre todo, cando hai falta de resultados, verdad? De poder perseverar, manterse no traballo. Nós, no ano 1997, fixemos unha campaña en un pobo, a certa distancia de Coruña, e ao principio, despois da campaña, había unha dúcia, 12 persoas, máis ou menos non crentes, que viñan ás reunións, e a irmãos de Coruña viñan á reunión a apoiar alá, mas cando pasou o tempo, os non crentes foron deixando, quedaban 2 persoas, e os crentes de Coruña tamén deixaron, fiquei eu solo, indo á reunión. Despois sempre ven alguén comigo. E claro, a xente decía, isto non ten futuro. Iban tirando a toalla, como decimos en español. Mas eu tiña convicción, mentras houbera unha soa persoa non crente, eu seguiría indo lá. E hoxe sigo indo a este pobo, aínda que non vexa moito máis resultados. Pero aí estamos a traballar e a dar testemunha. Un dos males dos evangélicos ten sido emprender proxectos e entón abandonar. Coñece así casos que empezan e despois abandonan. Un pastor me preguntou un día, non era dos irmãos, e me dixo, cal é a chave para seguir? Porque veía que eu seguía sin resultados. Eu respondí 2 coisas. Primeira, actuar con convicción, que esa é a vontade de Deus. E segundo, ser fiel ao chamado de Deus. Os resultados non é coisa miña. Un home e unha muller de Deus non apenas seguen o ensinamento dos apóstoles, a súa conducta, o seu propósito, o seu carácter, mas tamén, podemos pasar á seguinte, os problemas da obra, tamén há problemas, há dificultades. E Paulo, nestes versos 11 e 12, pois destaca persecuções, aflicções, sufrir, padecerá perseguições, homes e maus e engañadores. Note que son plurais, non di unha, son plurais as aflicções do que sirve a Deus. Faz parte do prezo da fidelidade a Deus. Nós sofremos. O caso, miña muller especialmente, do acoso, por eso ás veces hai que cortar as gravacións. Pregando no outro lado de España, máis de 1000 kilómetros, e unha persoa que nos iba persiguindo por internet, buscando a ver que podía usar, e usou unha anécdota, un exemplo, para atacarnos e para facer dano a outra persoa. Hai sofrimento no servicio a Deus. Paulo menciona o que sofreu en Antioquía, Iconio e Listra, porque son lugares que Timoteo coñecía ben. De feito, Timoteo era natural de Listra.
Observe o verso 12. Interesante. E todos os que piamente queren vivir. Xa só a intención, o propósito, a determinación de querer levar unha vida que agrada a Deus xa é motivo para afrontar oposición, dificultades. Recentemente temos unha persoa nova que asiste aos cultos, non é crente, mas el ben sempre está moi interesado e outro día díxome que estaba sorprendido, que ficou sorpreso, porque xa o estaba sofrendo e que xa non tería que contar aos seus amigos para onde ele ia, porque xa había oposición. E é verdade, cando un toma a determinación de obedecer, de servir, xa só a decisión empezan os problemas. Eu advirto sempre ás persoas cando se van batizar, que van a ter problemas, e é verdade, e ocorre. Entón, vale a pena ser un home ou unha muller de Deus? Se é tan negro o panorama, vale a pena ser un home ou unha muller de Deus diante da tentación de unha vida alternativa, máis confortável, cando vemos que os outros están errados e parece que están se saindo millor. Paulo, pois o seguinte versículo, o verso 13, pon un más. Algo saltei por aquí. Obrigado. Un más. Por si acaso Timoteo ten a tentación de non seguir adiante. E di, mas os homes maos e engañadores irán de mal para pior. É unha chamada a considerar o resultado final. Temos que servir a Deus ca mirada no resultado final, non a curto plazo. Coñezo un pastor que sucumbiu a movimentos espectaculares como das caídas. Coñecen estes movimentos que o pregador empeza a falar e a xente empeza a caer? Sí. El sinteuse atraído por iso. Posiblemente dada a nosa falta de suceso. Estas persoas atraen, estes pregadores atraen multidões. Parece que é o poder de Deus. Que milagroso o que ocorre. Mais tempo despois recoñeceu que era unha farsa e se arrependeu. Olle para vos exemplos e sígaos. En segundo lugar, imos ao versículo 14, verso 14, e temos algo para persistir. Tú, porén, permanece naquilo que aprendeste e de que foste integrado sabendo de quen o tes aprendido. Algo para persistir. Un home ou unha muller de Deus persiste nas cousas que aprendeu. Porque moitos comenzaran ben, mas despois se afastaran. Tal vez descoraxado, pelo preso, ou por falta de convicción. Eu fui criado no Evangelio, convertido aos 4 anos e bautizado aos 15 anos, mas ao chegar á universidade tive que responder se as miñas crenzas foran fundadas. Coñezo xovens que se afastaron da Igrexa, e non sei se do Señor tamén, ao ler a alta crítica do século XVIII por falta de encontrar respostas consistentes. Por iso Paulo precisa non apenas o que ele aprendeu, mas e de que foste inteirado. En español di persuadiste ou convenceste. Persuadido e convencido de que eso é a verdade. Hebreos 11 comeza o capítulo relacionando a fe con convicción. Non é creer solo porque cho dixeron, porque mo dixeron, senón convicción. Romanos capítulo 12 fala do culto racional. 1 Pedro 3:15 temos que estar preparados para responder, dar razón da nosa esperanza. E así como fixo Jesús, dialogando, discutindo, Esteban e Paulo. Recentemente na historia, en términos históricos, enfrentamos como nunca antes o cuestionamento da palabra de Deus. E moitos crentes están sucumbindo e logo a min dicen, sí, a Biblia diz,
Mas, a Biblia diz mas, sucumbindo á influencia. Existe o risco de aprender alguma coisa e estar sinceramente errado tamén. É por iso que Paulo aponta 2 filtros que nosas conviccións deben pasar. En primeiro lugar, o versículo 14 nota a importancia das persoas que nos ensinan, sabendo de quen o tes aprendido. Importante, quen son as persoas de quen estamos bebendo, alimentándonos espiritualmente. É verdade que persoas corruptas poden dizer verdades. Sí, é posible, como foi no caso dos fariseus. A verdade sempre será verdadeira, diga quen dis iso. Mas non há nada máis enganoso e satánico que a mistura de verdade con erro. A mistura de verdade con erro é o máis perigoso, é a estrategia da serpente. Deus normalmente transmite a súa palabra a través de homes de Deus cuxas vidas apoiaran súa mensaxe. De quen estamos a aprender? É importante ser unha persoa que trazar ben a palabra, ver o fruto en súas vidas. Porque a palabra non só é información, é transformación de vida. E por iso debemos coñecer a nosa historia. Como chegou o Evangelio á súa familia. Como chegou ou como comenzou, qual é a historia da súa igrexa local. Você sabe? Cal é a historia do movimento dos irmãos? Importante coñecer as persoas de onde recibimos a información. Podes poner a seguinte. Mas hai un segundo filtro para as nosas conviccións. E di, sabes as sagradas letras. Non somente as persoas que ensinaron, mas as sagradas letras. Podes poñer a seguinte. Timoteo coñeceu 3 libros. Hai 3 libros que parece que Timoteo tiña. Un libro, o libro da vida de Paulo, da súa vida, seu carácter. Dice, ten seguido a miña, o que xa consideramos. O libro da vida da súa mãe e a súa avó, sabendo de quen o tens aprendido desde túa meninice. E despois o libro de Deus. Que privilegio os que podemos coñecer o libro de Deus, a palabra de Deus, desde a nosa infancia. ¿Cuántos aquí se converteran antes dos 20 anos? Maioría, verdad? Que importante o privilexio de coñecer ao Señor desde pequenos. É verdad que tamén hai adultos despois que se converten e pasan por diante, avanzan máis que os nacidos no Evangelio. O versículo 15, obrigado. A suficiencia das Escrituras para a sabedoría, para a salvación e para o ministerio. É por iso que teño visto persoas humanamente moito humildes, sen estudos, mas con moita sabedoría pelo estudio da palabra. Persoas moi humildes humanamente e sabias polo coñecimento da palabra de Deus. Ora, observe o verso 15. Di que a Escritura pode, ten o potencial. A Escritura poden, pero depende de nós tomarnos a palabra para que faga o cambio. Verso 16, a inspiración verbal e plenaria en seus orixinais, toda a Escritura. Mire, un dos problemas actuais, entre moitos, o problema da creación. Se removemos da nosa Biblia, se removemos de que sexa a palabra de Deus, Génesis capítulo 1, versículo 1, si pensamos que eso de que Deus, no principio criou Deus, non foi así, pregunto, onde a Biblia comeza a decir a verdade? Se quito o verso 1, quitamos o capítulo 1, a donde chegamos? Donde sei eu que empeza a Biblia, comeza a Biblia a decir a verdade? Outra cousa é interpretación. Eu sei que
Coñece unha persoa, ou máis dunha, que empezou a descartar estas coisas e a decir que as historias do Antigo Testamento eran para ilustrar, pero non eran historias reais. Só eran ilustrações como para enseñar aos meninos. E despois rexeitou tamén as cartas de Paulo, porque era moito radical. E así, ao final, sosiño quedou cos evangelios. Mas nos evangelios atopou outro ou encontrou outro problema. O problema da resurrección. Quen pode crer iso, a resurrección? O final quedou sin Biblia, sin Cristo, e creo que hasta sin salvación, porque decía que era o mismo Deus, Alá, que Mahoma, e que todo era o mismo. É interesante, no Antigo Testamento hai unha historia dun rei de Israel, Jeudí, que fixo algo semellante. Dice que un día lle levaron a palabra de Deus, a lei de Deus, e iban lindo. E tendo lido 3 ou 4 columnas, ele as cortou con má faca e as xogou ao fogo, no fogo. E así foi facendo ata terminar o rolo da palabra de Deus inteiro. Mas você sabe o que pasou, o que aconteceu despois? Perdeu o reino. Toda a palabra de Deus. Jesús dice que precisamos de toda a palabra que sai da boca de Deus. E non apenas versos e temas favoritos. Eu sei o que teño que predicar se quero agradar aos ouvintes. Hai temas que a xente quere escoitar, que quere ouvir. Mas temos que pregar toda a palabra de Deus. Paulo ensinou aos anciáns de Éfeso todo o consello de Deus. El Salmo 119, versículo 160 dice, a soma da túa palabra é a verdade. A verdade non é textos, versos salteados, é a suma da palabra de Deus. Podemos pasar á seguinte, non sei como vamos de tempo. Ben, teño aquí a alarma a punto de sonar. 5 minutos, sí. Nos versos, bueno, anterior tiña versos 16 e 17, sí. No, bueno, debín de olvidar escribir, vale. No versículo 16 e 17, vamos a ver. Sí, está aquí. Toda a escritura, ese é o versículo